628 sen marcar. E perdeu no campo do último clasificado, que é o Marino. Bueno, no Celta oímos durante moitas xornadas que non era un síntoma preocupante. Non sei se vedes como preocupante este síntoma no Coruxo, que, por certo, ven de reforzarse no mercado de inverno con Rubén Rivera. Home, a ver, é un equipo que se fundamenta en sacar rentabilidade dos goles que fai, son moitísimos minutos. Está nunha zona cómoda, confortable, pero eu creo que entre os 10 primeiros é de longo o equipo que menos goles marcou. Claro, e ainda encima te esa pena de decirme, non pode ser tantos partidos sin conquerir gol e que se descolga desa liga de arriba, non? Porque ahora mesmo creo que hai unha pequena brecha aí e se vai a quedar en terra de nadie sin poder meterse nese grupo de equipos que todos pensábamos que podía estar. Aí víamos precisamente a Rubén Rivera, un apuntamento. Xosé Luis, eu creo que oportunidades ten. Se falamos da evolución do equipo, a verdad que non é doado estar tantos minutos sin marcar, non? Se falamos despois do tema do partido, eu creo que foi moi condicionado pola primeira parte, non? Que despois na segunda tivo ocasións que non foi capaz. Mandamos un pouco nuestra penuria con el gol, nuestra falta de eficacia delante de las porterías rivales, que lógicamente nos va cada día lastrando más, por una parte anímicamente y lógicamente también en la clasificación.